Coalición Popular Tudense nace como unha forza política movida por un único ideal. Quere exprimir ata a derradeira gota como iniciativa prioritaria a construción dun recinto multiusos. Un pabillón feiral como a escaparate vivo, ademais dun conxunto de instalacións con carácter polivalente de tipo educativo, deportivo, cultural, lúdico e comercial, da construción dun camping con piscina. O novo recinto multiusos emplazaríase nos terreos próximos á igrexa, situados á ribeira do río, nunha superficie que abrangue ao redor duns 70.000 metros cadrados. Construción dun hipódromo nos terreos colindantes co recinto multiusos. Representa a creación de 200 postos de traballo. O proxecto é tan factible, xa deron o seu visto bueno. Outro obxectivo é a recuperación da actual praza de abastos para cubrir unha necesidade imperiosa, así como a creación dunha guardería infantil coa construción dun parking subterráneo e zona verde na área panorámica e o embelecemento de diferentes áreas rurais e urbanas, coa mirada posta no futuro. E a mente posta no futuro, un futuro que está á volta da esquina. Tudenses, fagámonos respetar.